Unha das orquestras, bueno, pois, destas que gusta ter nas verbenas, porque animan moitísimo, levan moitos anos enriba do escenario, pero este ano, pois, casi cambiaron toda a formación. Despois eu preguntarei ao Xío. De momento, un aperitivo. Costa Oeste está hoxe connosco. Esta prueba de tu amor. Perdedor, unha canción ben coñecida, hoxe recreada por Costa Oeste. Que tal, como estades? Hola a todas, a todos. Xío, moi boas noites. Unha versión moi bonita, por certo, desa canción, distinta. Hai que marcar de vez en cuando as diferencias, non? Sí, hai que intentar ser un poquinho original, e se tes voces como esta, mellor, Pois di que sí, quedou moi linda, de verdad que sí que me gustou. A mí que me gusta moito a música latina, a verdade é que estaba disfrutando. Ti disfrutar moito cando preparas as coreografías, ou porque a mí dixerme que o levas bastante mal, cada vez que hai que estrear... Bueno, hai que decir que as coreografías, fainas a nosa directora, en colaboración con Isa, bueno, Eulícer, eu son o que menos fai. Fatal, non? Eu son o que menos fai. O que pasa que sí, que a veces houbo algunha que outra lección. Que pasou? Unha semana antes de salir, bueno, un desgarro muscular, outro día un corte na cabeza. Son ensayando estes bailes.
Sí, antes de salir. Pero bueno, dixéronme contratar, oye, tens que deixarte a pel este ano e... Bueno, estamos en desventaxa. Vamos a ver, os galegos facemos cousas maravillosas, somos estupendos e tal, pero cando chegan as latinas e os latinos, arrasan e notas a diferencia. Eso é así, por moito que intentemos decir aquilo que despois da muñeira o segundo baile nacional popular é o merengue. Sí, pero somos máis regulares tamén, máis todoterrenos. Sí? En xeral nas orquestas creo que sí. Máis regulares? Sí. Bueno, isto di o Xío, cantos anos levas ti nesto da verbena? Xa uns cantos, non? Sí? 15, 16. Oye, teres consciente de que detrás do nome de Costa Oeste hai moita solera, hai moito traballo, hai uns anos, porque este ano hai unha formación moi renovada, pero que tendes un nome que hai que defendelo, Claro que sí, bueno, nada máis empezar xa contas con eso, veñen os nervios e tal. Pero bueno, aparte de ser grandes profesionales, dá gusto porque teñen todos moita gracia e moitas ganas de facer as cousas e sempre se fai todo con simpatía. Pois xa verán, como eso que está dicindo o Xío é certo, e vannos demostrar esta noite bamboleando connosco. Gracias, vémonos agora, porque agora é o momento de... Agora ou nunca.